Moi boa tarde, amigas e amigos, benvidos a este acto, a este grande acto do BNG na cidade de Vigo. As viguesas e os vigueses xa tiñamos moitas razóns para acudir ás urnas, mas a nefasta xestión da crise do coronavirus que tivo como epicentro a residencia de Domus Benbarreiro inda nos deu máis motivos para ir votar este domingo día 12. Vigo padecimos durante os 11 anos da Xunta de Feixóo e do Partido Popular unha política de continuado abandono, unha política que converteu a nosa cidade na zona cero da desfeita sanitaria, cun hospital privatizado e recortado, coa atención primaria ao borde do colapso e con recortes cada verán en algo tan importante como a atención pediátrica. A inacción da Xunta do Partido Popular puxo en xaque unha actividade estratégica como a construcción naval e deixou a súa sorte a automoción nun momento de grandes incertezas. O único que lle ofreceu o Partido Popular a millares de mozas e mozos desta cidade foi teren que escoller entre paro, precariedade ou emigración. A política de Feixóo coa principal cidade de Galiza resúmese nun clamoroso triplo cero. Cero novas prazas de escolas infantís, cero novas vivendas protexidas, cero prazas públicas en residencias de maiores. Fronte ao abandono, fronte aos recortes, fronte á confrontación partidista, Vigo necesitamos un goberno galego que coopere, unha xunta aliada da cidade que aposte por volver facer de Vigo o verdadeiro pulmón industrial de Galiza, que nos converta na capital galega da innovación, da tecnoloxía, das comunicacións, que blinde os nosos servizos públicos e que garanta o noso dereito irrenunciável a vivir con dignidade dun traballo na propia terra. Ese cambio, esa mudanza, só pode chegar da man do Bloque Nacionalista Galego e de Ana Pontón. Por iso quero facer un chamamento a todas as viguesas, a todos os vigueses, para que empreguemos o noso voto decisivo, o noso voto determinante este domingo para darlle o empurrón definitivo ao novo impulso que precisa Galiza e do que Vigo queremos e debemos ser motor. O domingo collamos a papeleta do BNG para pasar páxina desta década nefasta e poñamos en marcha unha nova Galiza. Coa forza de Vigo, ese cambio vai ser imparável. Deixo vos xa coa nosa incombustível voz, a voz de Galiza no Parlamento Europeo, a compañeira Ana Miranda. Obrigado. Grazas, Xavier, polas túas palabras. Boa tarde, amigas e amigos que estades aquí con tanta ilusión. Hai un ano estábamos aquí rematando a campaña das europeas e as municipais na que Xavier e eu acadamos representación do BNG en Vigo e en Europa. Galiza ten dereito a esperanza cun cambio galego liderado polo BNG, cun cambio político que ten nome de muller, Ana Pontón. Porque é tempo de mulleres, todas nós, fillas de nais loitadoras, humildes e valentes, que nos ensinaron o valor da honestidade e o traballo. Ese cambio fará posible un feito histórico, que Galiza teña a primeira muller presidenta, unha presidenta do pobo, que irá a defender os intereses galegos onde faga falla, en Galiza, no Estado ou en Bruxelas, como xa fixo reuníndose coa Comisaria Europea e coas víctimas do Albia e os traballadores de Alcoa. Sumar traballo multiplica resultados. Ter xenerosidade, grandeza e humildade na política ten premio. E nós diso sabemos, porque temos a responsabilidade e a obriga de defender e representar ao pobo galego. E non só a quen nos vota. Porque para o BNG a importancia son as persoas e os seus dereitos por riba dos intereses económicos. É necesario sumar. E por iso fago un chamamento ás persoas que sinten o país, ás que sofren a precariedade laboral, a xente que quere que entre ar fresco. No BNG somos o nordés que fará respirar que o noso pobo viva mellor despois de anos de escuridade, de intemperie do goberno de Feijóo. O Feijóo de PEMES,
o Feijó das fotos con narcotraficantes, o Feijó do roubo da AP9. Por certo, viste deso debate? Houve unha candidata que cuestionaba se o BNG tiña representación en Europa. Pois, mirade, esta é a papeleta verdadeira do BNG en Europa, a que votamos o ano pasado. Esta, con noso nome. E esta é a que imos votar o domingo escollendo a presidenta de Galiza, Ana Pontón. Papeletas do BNG, que non vos confundan. Saben o ben do noso traballo a plataforma en defensa da Ría, as víctimas do Albia, xa que grazas ao BNG constituíse unha comisión de investigación por incumplimento da normativa ferroviaria contra o Estado. Saben o ben as enfermeiras e outros colectivos sanitarios, o sector pesqueiro, o colectivo Defende a Galega, e para eles un aplauso. As plataformas de emigrantes retornados e preferentes, as asociacións de memoria histórica que están dando unha lección de loita pola devolución do Pazo de Meirás. Diante do fascismo, o BNG nin cala nin ten medo, porque Galiza é antifascista, porque Galiza non é racista e tamén porque Galiza non é nin machista nin homófoba. E nós, no BNG, non queremos fascistas na nosa terra, que se vayan. O 12 de xullo podemos escribir unha nova historia na páxina de Galiza cunha muller presidenta. Enchede as urnas de vagalumes de luz, de dignidade e sen medo. Galiza é moito máis que Feijó. Hai esperanza e imos dar a sorpresa. Galiza necesita un cambio, un novo país, liderado por Ana Pontón, unha muller con humanidade, coherencia, incansable traballadora, comprometida co feminismo, coa xustiza social, a ecoloxía, a lingua, a cultura, que cree firmemente que outra Galiza é posible. Grazas, Ana, por devolvernos a esperanza, non só o BNG, senón a sociedade galega, por un cambio galego. Por iso, pídovos o voto para o Bloque Nacionalista Galego, un voto de dignidade. E doulle paso a unha persoa que recolleu tamén o testigo da deputada de Vigo, Olaia Fernández de Avila, e que é o deputado no Congreso, Néstor Rego. Moi boa tarde, amigas e amigos. Un placer estar aquí con tanta xente e xa nos días previos ao cambio decisivo que precisa este país e que se vai concretar o próximo domingo cun grande éxito, cunha grande vitoria do Bloque Nacionalista Galego. Un éxito e unha vitoria que será de todo o pobo galego. Porque do que se trata é de pasar páxina desta década ominosa de Feixó, deste período tan profundamente negativo para o noso país e para o noso povo. E o 12, o domingo, amigas e amigos, temos que acabar co goberno do Partido Popular antes de que o goberno do Partido Popular acabe con todo. Temos que destruir calquera posibilidade de que Feixó repita na Xunta antes de que Feixó destrúa definitivamente o noso país. Ese é a escolla e o reto que temos o próximo domingo. E a receita, sen ser fácil, é simple. Confiar no país, na súa capacidade para sair adiante. Confiar nas forzas propias. Confiar no Bloque Nacionalista Galego. Porque, témolo dito moitas veces, para construir unha nova Galiza, derrotar a Feixó é necesario, é imprescindible, mas non é suficiente. Non se trata só de mudar de presidente ou de mudar de partido. Do que se trata é de mudar de políticas. E iso, amigas e amigos, só garante o Bloque Nacionalista Galego. De pouco lle valería a este país mudar un presidente sumiso ao que manden os xefes de Madrid por outro. Eu quero facermos unha pregunta. Vedes vos de verdade os candidatos da esquerda española con vontade, con decisión, con capacidade de se plantar diante do goberno de Madrid para defender os intereses deste país? Eu digo vos que non, porque se quixeron, puideron telo feito, houbo moitas oportunidades ao longo dos últimos tempos e non o fixeron. Reparade
que o outro día aínda no debate, supoño que todos os coitastes, decían que se chegaban á presidencia se comprometían a iniciar a intervención de Alcoa. Que pena que non teñan estes dous partidos, que non teñan o goberno de Madrid estes dous partidos, por exemplo, a ministra de Industria ou a ministra de Traballo, para empezar a facer algo por Alcoa, por exemplo, nacionalizala, que é o que se necesita. Non é isto que necesitamos, nin a sumisión de Feixóo que levou o país a un devalo continuado nesta última década, nin tampouco o sucursalismo da esquerda española. O que necesitamos frente a tanta sumisión é determinación política para colocar sempre por diante os intereses de Galicia para facelos valer. Necesitamos un proxecto de transformación social que teña como obxectivo mellorar o benestar do pobo traballador galego, das clases populares, da maioría social do noso país. E necesitamos unha folla de ruta para Galiza avanzar en capacidade de decidir de maneira soberana sobre os seus asuntos e sobre o seu futuro. E son estes tres elementos que representa o Bloque Nacionalista Galego e a equipa encabezada por Ana Pontón como candidata á presidencia da Xunta. Por iso, amigas e amigos, a decisión do próximo domingo é fácil. Temos que elexir entre manter na Xunta un partido teledirixido por Madrid que colabore manter o espolio e a dependencia ou confiar nunha forza política galega que traballe activamente pola soberanía. Esa é a decisión do próximo domingo e eu non teño ninguna dúbida de que imos facer a decisión correta a que interesa este país para pasar páxina e para escribir unha nova páxina na nosa historia co Bloque Nacionalista Galego e con Ana Pontón. Ou seja, que moita forza e adiante. E como decía, na vida hai que facer escollas e é bon facelas con coherencia. Cando se trata de defender os intereses de Galiza, escoller o BNG é o lógico, o Bloque Nacionalista é a referencia, esa escolla que facemos todas e todos nós e a escolla que fixo Alexandra Fernández, candidata número 3 do BNG pola provincia de Pontevedra. Con ela vos deixo. Boa tarde a todos e todas. É un placer estar esta tarde aquí con vos e, ademais, facelo neste lugar tan simbólico para esta cidade. Estamos no punto cero dunha cidade esencialmente portuaria. Dende aquí poderíamos iniciar un camiño pola costa que describiría a historia desta cidade. De aquí a Bouzas temos ese Vigo forxado entre os anos 50 e os anos 80. A lonxa, o naval, o sector do frío, a automoción. Foi unha etapa coas súas luces e coas súas sombras. Unha etapa na que as traballadoras, coa suor do seu traballo, levantaron a industria desta cidade e a convertiron no motor industrial deste país. Deixáronos tamén un legado de servicios públicos, pero foi tamén unha etapa coas súas sombras, porque naquela altura comezou a tecerse unha serie de privilexios a multinacionais como Citroën, que agora vemos como cunha man reciben axudas públicas e coa outra deslocalizan e precarizan o emprego. E se seguísemos ese percorrido polo litoral, veríamos como a partir dos anos 80 esta cidade foi perdendo o pulso industrial. Veríamos unha cidade que vai medrando cunha dinámica cada vez máis especulativa e menos baseada na economía real. Un Vigo que medra baixo a burbulla inmobiliaria que cíclicamente explota e que acabamos pagando as traballadoras como pasou no 2008. Pero, sobre todo, comenzaríamos a ver esa aceleración do capitalismo financiero, esa fuxida do gran capital da economía real cara a un modelo de inversións e operacións en bolsa. Estannos metendo nunha economía de casino. En esa economía de casino, Alberto Núñez Feijóo xogou un papel fundamental nestes 11 últimos anos, entregándolle a esas multinacionais e aos fondos de inversión todo aquelo polo que traballaran tantos nosos maiores, entregándolle os nosos dereitos, os nosos servizos e a nosa industria. Entregoulle o dereito á sanidade cando privatizou Álvaro Cunqueiro e agora a nosa saúde está, entre outros, nas mans dun fondo de inversión en Luxemburgo.
entregoulle o dereito á vellez digna a empresas como Domus Vi e agora os coidados dos nosos maiores son números para un fondo de inversión británico. Entregáronlle as caixas de aforros despois de enchufarlle 9.000 millóns de euros de todas e todas e agora son capital venezolano. Entregaron barreras a Pemex con unha operación chea de mentiras e de corrupción que veremos nas próximas semanas como salpica ese Partido Popular e a Feijóo. Levamos 11 anos cunha xunta entregada á economía de casino e temos que recuperala para que protexa o público, para que protexa os servizos e para que protexa os postos de traballo. É urxente ese cambio galego para poñer fin a esa década negra de Feijóo. Pero que ademais este é un momento crucial na historia, porque temos por diante a revolución digital e a transición enerxética. Vanse transformar os modos de producción e de consumo talos como os coñecemos na actualidade. Por eso necesitamos neste momento adaptar o noso modelo productivo. E vos podo decir que teño moi claro que o BNG é a única formación neste momento que ten un proxecto para afrontar esos grandes retos. Un proxecto de país... Un proxecto de país no que Vigo se convirta no polo de desenvolvemento tecnolóxico e de investigación, porque queremos entrar neste novo tempo competindo en calidade non en degradación de salarios. Queremos entrar neste novo tempo diversificando o tecido económico para darlle oportunidades a xente moza. É un momento crucial e non podemos perder o tren da historia. Por eso este domingo, sobre todo, a xente moza, imos votar en masa ao BNG, imos votar Cambio Galego. E dende este lugar tan importante tamén podemos comprender outra cuestión fundamental e é que papel xogamos no mundo. Se miramos cara alá, somos a ría, somos o Atlántico. Vigo, o gran potencial desta cidade é ser un nodo central no eixo Atlántico. E o mellor proxecto para as clases populares desta cidade é Vigo, Galiza, Atlántico. Pero temos un Estado que nos lo está impedindo, porque para eles o seu proxecto consiste en concentrar todo o poder político e económico en Madrid. E por eso para eles menos Atlántico é máis Madrid. E nos están impedindo tomar decisións fundamentais, porque este Estado é un Estado que non está descentralizado, que ten as competencias sobre as cuestións fundamentais que distribúen esa xeografía do poder, esa xeografía da desigualdade. E nós necesitamos ter capacidade para decidir sobre as cuestións fundamentais, sobre o modelo productivo, sobre o modelo de financiación, sobre o modelo de infraestructuras. Son os piares fundamentais e nós queremos soberanía sobre todos eles para pôr en marcha o proxecto, o propio proxecto de Galiza no mundo. E acabo xa. Este lugar que ocupamos, onde estamos hoxe, determina as nosas condicións materiais de vida. O feito de nacer, vivir, traballar aquí, define o noso horizonte de expectativas e de oportunidades. Por eso, este 12 de xullo toca dende aquí, dende nos mesmas, decidir algo moi importante, decidir a historia que queremos para este país e que papel queremos xogar no mundo. Así que adiante, que temos todo por construir. Deixo-vos coa compañera Monse, unha loitadora incansable polos servicios públicos, na defensa do público e das traballadoras deste país. Un caluroso saúdo, compañeiros e compañeiras. Ides permitirme que empece mostrando o orgullo que sinto de ser do Bloque Nacionalista Galego. Hai case 4 anos daban ao BNG por amortizado. Había enquisas que decían que ni siquiera ía sair Ana Pontón. Mas o BNG non se rendeu. Demos a batalla con coraxe e ca convicción de que só confiando nas propias forzas é posible rachar coa dependencia de Galiza, porque o españolismo, aínda que se vista de esquerda ou de seda, españolismo se queda. En resposta, 120.000 galegos e galegas déronos o seu apoio, rompemos as enquisas e quitamos 6 diputados e diputadas. Durante estes 4 anos fomos sumando mans, acumulando forza,
recuperando a presenza no Concello de Vigo, no Congreso. E aquí temos a Xavier e a Néstor, que están deixando o pabollón no máis alto. E hoxe, amigos e amigas, vimos aquí non a pedirmos o apoio para dar un pasiño máis. Hoxe vimos aquí para pedirvos o apoio para dar un gran salto, para chegar ao goberno da Xunta e que por primeira vez o Bloque Nacionalista Galego lidere ese goberno, este ao frente unha muller loitadora, nacionalista, feminista e comprometida como Ana Pontón. É unha honra estar hoxe aquí nesta cidade curtida en mil loitas obreiras, no Vigo da forza do sindicalismo nacionalista que se revela contra a explotación laboral, o Vigo que sae masivamente á rúa a defender a sanidade pública, o Vigo das movilizacións feministas, o Vigo da defensa dos dereitos da soberanía dos povos, do Sáhara, de Cuba, de Venezuela, do Kurdistán. E agora é preciso que todas esas loitas se convertan nunha gran movilización este vindeiro domingo. Precisamos que os aplausos das 8 da tarde nas varandas se convirtan nunha gran movilización nas urnas este domingo. Porque o mellor aplauso que lle podemos dar ás traballadoras da sanidade, das residencias, do servizo de atención no fogar, das ambulancias, é unha sanidade pública e de calidade, é traballo digno. É preciso converter as movilizacións contra as reformas laborais, contra a lei Mordaza, as movilizacións en defensa das pensións dignas do ensino público en apoios ao Bloque Nacionalista Galego. É imprescindível facelo, porque a grave situación na que está Galiza non se soluciona con parches, porque unha hemorraxia non se tapona con unha tirita. É preciso derrotar o Partido Popular, mas non é suficiente. Hai que cambiar de goberno, mas tamén hai que cambiar de políticas. E Galiza precisa un goberno disposto a facer cambios estruturais, cambios que só o Bloque Nacionalista Galego ten a convicción de levar adiante. Cambios para deixar de ser espectadores e convertirnos en protagonistas da nosa propia historia. E a proposta do BNG é ben sinxela, ben clara, mas tamén ben revolucionaria. A proposta do BNG é que gobernemos nós a nosa terra. Gobernemos nós a nosa terra. Decidamos que facer coa enerxía, coa forro, con nosos sectores productivos para que xeren emprego e benestar para os galegos e as galegas. A proposta do BNG é un goberno desacomplexadamente galego, en galego, onde a nosa lingua, a nosa cultura, o noso patrimonio, as nosas tradicións teñan o protagonismo que lle corresponde. E sabemos do farta, da indignada que está moita xente, porque sobran as razóns para estalo. E queremos decirlles que cabrearse está ben, indignarse está mellor, pero non sirve de nada se logo non convertimos ese cabreo, esa indignación, en votos para cambiar as cousas. Porque facendo o mismo, repetendo o mismo, non parece inteligente pensar que se poden obter resultados diferentes. Por eso temos que falar con todas as persoas que levan a Galiza na cabeza e no corazón para decirles que é preciso que concentren o voto no Bloque Nacionalista Galego, para deixar de ser un país low cost, de baixos salarios, de baixas pensións, de baixas reivindicacións, para deixar de vivir a vida pobre dun país rico, e estamos vivindo a vida pobre dun país rico, e temos que acabar con esa situación. Unha movilización masiva e concentrar o voto no BNG para construir unha Galiza viva, próspera, dinámica, unha Galiza soberana. E o domingo só hai dúas escollas posibles, ou sumisión ou soberanía, ou elexir entre algún dos partidos que teñen a súa sede en Madrid, que sigan mantendo a Galiza na irrelevancia, ou o BNG, unha forza galega que defende con firmeza a soberanía de Galiza, ou un presidente que goberna o ditado, ou unha presidenta que goberne para as clases populares e para o povo traballador. E a escolla está moi clara. BNG e unha presidenta nacionalista, feminista, loitadora e comprometida, Ana Pontón.
E deixo vos con outra persoa comprometida que ten demostrado o seu bo facer, a súa fouteza ali en todas as encomendas que lle ten feito o Bloque Nacionalista Galego, desde o Concello de Pontevedra, desde o Concello de Pontevedra, a Xunta ou no Parlamento, o noso cabeza de lista, Luís Vara. Moi boa tarde, Vigo. Os lugares teñen memoria. Este mar que temos aquí á beira ten memoria, que é tamén a miña memoria. Eu son de Vilaboa, do fondo desta ría chea de beleza e de fulgor. Os montes da miña aldea e da contorna están cheos de furados de canteiras de onde saía a pedra para construir moitos edificios de Vigo. E dalí dun pequeno peirao en Ponte Sampaio saían fai 70 anos pequenas gamelas a remos que atravesaban a ría cargadas de leña e piñas para vender na feira e nas casas de Bouzas. Nunha daquelas gamelas, en longas travesías para gañar o sustento e sobrevivir á miseria, viña o meu pai. Desa memoria vimos nós e témola gravada na pel como un estandarte de orgullo o que nunca imos renunciar. O orgullo do pobo traballador, da xente humilde e honrada, que ergueu un país, que fixo posible o milagre de Vigo, que saiu tamén por este peirao cara ao descoñecido e que mandou remesas de diñeiro e de ideas para facer avanzar esta terra. E a nosa é unha historia de amor e de compromiso. E nesa historia de amor e compromiso hai xente imprescindível, xente verdadeiramente importante, a nosa militancia, os nosos simpatizantes, que sodes o máis grande que ten esta organización, a xente que sempre dá a cara, que defenda este país nas fábricas, nos concellos, a xente que sempre está nas maduras, pero sobre todo nas duras. Sodes o máis grande desta organización. E a nosa é unha historia de amor e unha historia tamén chea de luz, como a que acendeu nesta cidade na primavera do 36 un mozo que tiña 33 anos e que puxo en pé xunto con outros compañeiros os laboratorios Miguel Servet, que foron o xérmolo de Celtia e de moitas máis empresas do porvir. Aquel mozo chamábase Alexandre Bóveda e levaba no corazón os soños dunha nova Galiza, o soño dun país novo, aniquilado polo fascismo español, soterrado nas gavias e na inmensa foxa común que foi esta ría. Mas xa deixou escrito Castelao que non enterraban cadáveres, que enterraban semente. Esa semente floreceu e está aquí hoxe nesta praza na candidatura do BNG liderada por Ana Pontón. Aquí está florecida esa semente e vai chegar moi pronto o goberno galego con eses ideais, con esa loita e con ese compromiso. E a verdade é que esta non é unha campaña calquera, é unha campaña diferente en todos os sentidos, unha campaña emocional, a campaña da ilusión. E non hai palabra que mellor resuma o entusiasmo, a vitalidade e a enerxía que xera a candidatura do BNG e a figura luminosa de Ana Pontón. Vese, séntese aquí, nesta praza, na vosa forza e na vosa loita, e vai chegar esa forza e esa enerxía para seguir nestas horas decisivas e vai encher tamén as urnas o próximo domingo. Porque este tempo de grandes ideas, de grandes valores e de grandes emocións, é tempo de deixar atrás o pesimismo e a resignación, de marcar grandes metas, de ter soños e facelos realidade. Estamos no tempo das mulleres, no século das mulleres. Galiza forma parte dese tempo polas grandes mobilizacións feministas
do presente e tamén polas memoria das mulleres que nos precederon, as traballadoras que durante séculos ergueron este país e que foron borradas da historia e que teñen que ser rescatadas do esquecemento polo próximo goberno galego. As pioneiras das letras, da arte, do ensino, desde Rosalía de Castro a Begoña Camaño e a Xela Arias, as resistentes e as solidarias que se enfrontaron ao terror e defenderon os seus, as mulleres perseguidas como Rosario Hernández Diéguez, a Calesa, unha moza de 20 anos da Rúa do Pino, secuestrada, violada, torturada por un grupo de falanxistas que a levaron ata preto das CIES e fondearon o seu corpo ali, amarrado a unha plancha de ferro. Quixeron facela desaparecer do mundo e da historia, pero está aquí con nós. Rosario Hernández Diéguez está aquí con nós e imos levar as súas loitas e os seus soños tamén ao próximo goberno galego. Estes días, o candidato do Partido Popular, o aspirante do Partido Popular, dixo que ele era o capitán que tiña que levar o temón do barco. E eu diríalle a ese suposto capitán que non utilice metáforas náuticas, porque a única vez que o vimos o temón dun barco non ía precisamente en boas compañías. E ademais dixo que ou ía el de capitán ou se non había 10 capitáns. E non entendeu nada, porque neste non é tempo de capitáns, é tempo dunha capitana, capitana Pontón, a futura presidenta do goberno galego, a presidenta dunha nova Galiza, Ana Pontón. Gracias, gracias. Amigos, amigas, é impresionante vervos hoxe aquí. Levan toda a campaña intentando convencernos que o 12 de xullo está todo feito, pero nos o que decimos é que vendo a ilusión que hai en torno BNG, o único imparable que hai é o cambio galego que imos a poñer en marcha o próximo 12 de xullo. O cambio que sentimos nas prazas, nas rúas, na xente, porque este país xa non aguanta máis as mentiras, o desleixo e o abandono do Partido Popular. E o próximo 12 de xullo imos levantarnos e imos botar bloque para avanzar, imos poñer en marcha o país e imos deixar atrás a decadencia e o abandono. É o momento de Galiza. E Vigo, Vigo vai ser a puntilla que vai derrotar a Feijóo e o PP. Xa o fixéstedes, aquí gañamos moitas batallas. Aquí estivo a dignidade desos xefes de atención primaria dunha cidade que saíu a defender esos recortes que di o Partido Popular e Feijóo que non existen. Gañamos, gañamos esa batalla. Pero agora toca gañar a batalla final o 12 de xullo co impulso da xente. Imos derrotar o PP e imos facer historia. Claro que podemos facer historia. Imos facer historia poñendo por primeira vez a unha muller na presidencia e cun goberno coas mans libres para defender Galiza. E quería hoxe tamén aquí en Vigo lembrar as 619 víctimas do COVID no noso país. 619 persoas as que levaremos sempre
no noso corazón. Pero tamén vos vou decir, imos defender que hai que facerlles un monumento. E o monumento ás víctimas do COVID é a defensa dunha sanidade pública libre de recortes e privatizacións. É a defensa de que nunca máis se faga negocio co dereito a unha vellez digna, de sacar esas empresas amigas do Partido Popular de negociar cos dereitos. Claro que sí, ese é o monumento. E permitídeme tamén que desde Vigo enviemos toda nosa solidaridade e cariño á comarca da Mariña, que o está pasando moi mal nestos momentos. E decímolo claro, o primeiro é a saúde das persoas. E desde logo que non aceptamos son as infames declaracións de hoxe do señor Feijóo, que recortou unha sanidade pública con consecuencias que todos e todas coñecemos, non nos vai dar ningún tipo de lección. E moito menos cando estamos vendo agora que a Xunta ten as competencias, a improvisación, a falta de medidas e o auténtico desleixo que tiveron á hora de xestionar esta crise. Feijóo, cando as competencias as tiña o Goberno Central, comparecía todos e cada un dos días na TVG, non para defender os galegos e galegas, para facer campaña electoral no medio dunha pandemia. E agora, que ten as competencias, os galegos e galegas descubriron que existe o conselleiro de Sanidade. E Feijóo compareceu para mentir. E isto que digo sei que é moi grave, pero é que compareceu a semana pasada para mentir. Mentiu en algo tan grave como a xestión dunha pandemia sobre a saúde dos galegos e galegas. E fixo cando nos decía que o brote da Mariña estaba controlado, que eran dous ou tres bares que xa se pecharan. 72 horas despois, o que sabemos é que tiveron que confinar a Mariña porque o brote estaba descontrolado. E a mentira é incompatible coa decencia en política. E evidentemente, se o señor Feijóo tivera esa decencia política, hoxe retiraríase. Non o vai facer. Temos que retirar os galegos e as galegas o próximo 12 de xullo. Temos que dimitilo nas urnas, porque a mentira é a marca de identidade do Partido Popular. Sabemos como xestiona o PP as crises. Vímolo coa crise das vacas tolas, vímolos co Prestige, o seu estilo é a mentira, e este país o 12 de xullo vai se levantar e vai enterrar as mentiras con votos ao BNG, porque xa está ben de xogar con noso futuro e coa nosa saúde. E hoxe permitídeme tamén, porque de xustiza, que fagamos un recoñecemento a todas as persoas que nos sacaron as castañas do lume nos momentos máis duros da pandemia. Foron persoas traballadoras, desde as mulleres que están traballando mayoritariamente nos supermercados, a xente das farmacias, transportistas, a xente do mar, o profesorado. Foron eses e elas as que mantiveron en pé a nosa sociedade. E hoxe pola mañá, en Santiago de Compostela, tivemos ocasión de facerlles unha homenaxe moi sentida na que decíamos grazas por todo o que nos déstedes. E lembrábamos que esas profesións están ocupadas mayoritariamente por mulleres precarias, porque cando veñen duras, os que salvan a sociedade non son os directivos do IBEX 35 nin das grandes empresas, son traballadoras precarias deste país. Hai que recoñecelo e, sobre todo,
hai que traballar para erguer unha Galiza feminista, unha Galiza de mulleres libres. Esa é unha amenaxe que temos pendente si queremos devolverlles un pouco do que nos deron. Do que nos deron durante estos meses que cambiaron absolutamente todo. Meses nos que cambiaron moitas cousas na nosa sociedade. Hoxe estamos aquí con máscaras, tendo que manter esta distancia de metro e medio e efectivamente tivemos tempo para reflexionar. Pero hai algo que vimos que non mudou nestos meses e non mudou a fame de cambio galego que hai neste país. Creían que estaba confinada, pero está máis viva que nunca e o próximo 12 de xullo imos dar unha lección de dignidade. Imos facer historia. Imos facer historia porque, ademais, demostramos que somos un gran país. Os galegos e galegas volvemos demostrar nesta pandemia que plantamos cara a adversidade, que somos un pobo xeneroso, que houve unha gran onda de solidaridade. Temos que sentirnos tremendamente orgullosos e orgullosas de ser deste país. Que diferencia Galiza co aire que ven de Madrid, a política madrileña. Esos partidos estatais que pensan que o mundo empeza e acaba en Madrid. Esos partidos que creen que a política é ese pim pam pum bipartidista, onde non hai solucións reais para os problemas, onde vemos como alternan no poder sin que cambien realmente as cousas. E onde tamén nos chega agora a corrupción vestida de amor, non? A Casa Real e Corina. Nós tamén temos que denunciar a impunidade que se quere poñer sobre unha Casa Real, porque neste país non pode haber cidadáns de primeira e de segunda e hai que investigar a corrupción de toda a Casa Real. Claro que sí. E decíavos que os galegos e galegas tivemos un comportamento exemplar. Todos menos un. O galego candidato do Partido Popular, Feijo. Que estivo, dio moitas veces Luis Bará, vou yo copiar hoxe, di, que estivo confinado na TVG. Sí, e o grave é que non é culpa dos traballadores e traballadoras da TVG que levan 2 anos denunciando a manipulación informativa e a censura nos medios públicos e queremos vivir nun país con liberdade de expresión. Pero é que o galego candidato do Partido Popular, Feijó, confinouse na TVG para facer campaña, pero para demostrarnos unha vez máis cal é a súa concepción do exercicio do goberno. El, cando hai un problema, nunca ten a culpa. Sempre busca a quen botarlle as responsabilidades. Eso sí, cando algo sae ben, é gracias a él. E isto é o que leva facendo estes 11 anos. Eu veño aquí, e creo que vades entender moi ben, penso en Pemex. En Pemex, cando en plena campaña electoral Feijó prometía que se iban construir barcos remolcadores, que había un maná que iba a reflotar todo o sector naval, era gracias a Feijó. Cando Pemex non fai os barcos, deixa tirado barreras e ora está investigado por corrupción, di que isto non ten absolutamente nada que ver con él. E o mesmo con Alcoa, o mesmo pasou con Vulcano, o mesmo con todos e cada un dos problemas. Este país non se merece un presidente oportunista, necesita unha presidenta que vai a dar a cara, defender os intereses e estar as duras e as maduras. Esa é a presidenta que quero ser. E quero que reflexionemos conxuntamente que estamos nun momento decisivo, nun momento en que as decisións de hoxe van marcar a Galiza dos próximos 20 anos. E realmente temos 2 camiños. Por un lado está
o inmovilismo do Partido Popular e, por outro, a proposta de futuro que vos presentamos no BNG. Por un lado está a sumisión a Madrid das forzas estatais e, por outro, a confianza en Galiza e a convicción de que somos capaces de sair adiante cando confiamos en nós mesmos, que é o que representa o BNG. A onde nos leva o inmovilismo é moi claro. Lévanos a máis do mesmo, a unha Galiza que está sumida na irrelevancia política, a unha Galiza onde en 11 anos non tivemos ni unha soa nova competencia, unha Galiza onde sigue tendo que marchar a xente por falta de oportunidades, unha Galiza e un Vigo onde o único que ve é como hai eres empresas que pechan e cada vez máis e máis deslocalizacións. Ese é a Galiza que nos deixa Feijó, a Galiza que vendeu unhas caixas que ya se entregó a un empresario venezolano que agora saquea comisións a xente deste país. Outro abuso bancario. Esa é a Galiza que nos deixa Feijó. E unha Galiza onde Vigo vai perdendo fuelle. Vigo sempre foi o motor industrial de Galiza. Vigo sempre foi unha cidade de vanguarda, con xente traballadora, dinámica, onde había a maior pulsión do país. E hoxe vemos como entre uns e outros van facendo que Vigo vaya perdendo. E xa temos datos que alertan que Vigo está por detrás do que a nivel de Producto Interior Bruto, do que significa a Coruña. E ese é o síntoma de que hai cousas que non se están facendo ben nesta cidade. E claro, eu a días que vivos de verdade que alucinaba. Porque cando estábamos vendo a Barreras, a Vulcano en crise, o sector da automoción perdendo cada vez máis emprego, atopábamos con un Partido Popular que a única iniciativa que tiña para esta cidade era iluminar a Ponte de Rande e competir coa organización do Nadal. Pero, por favor, como vamos a erguer Vigo con esos señores que creen que este é un problema de luces, este é un problema de proxecto de país, de proxecto de cidade, e de levantarnos e decir que xa está ben e que temos que defender o futuro. Por iso, este 12 de xullo, invitamos os galegos e galegas a confiar no BNG, a que concentremos todo voto inconformista, todo voto de país, todo voto que está farto de ver como nos rouban o futuro na papeleta do BNG. E que o fagamos para cambiar o rumbo, porque temos que tomar as decisións adecuadas para ser capaces de acertar no futuro. E neste momento, o que está pasando no mundo e o que nos están dicindo desde todas partes é que hai que cambiar o modelo. Necesitamos transformar a nosa economía cara a unha economía verde. Temos que apostar pola ciencia, innovación, o talento, que toda esa xente que tivo que marchar, que poda volver, porque o talento deste país ten que regresar neste momento máis que nunca. Temos que apostar pola cultura, temos que erguer o medio rural, temos que poñer en marcha un novo modelo de cidade e temos que ter máis poder político en Galiza para defender os nosos intereses, para protexer a nosa sociedade. Vimos ben este ano que diferente é poñer a Galiza no centro ou poñer a Madrid. Demostramos cun só deputado en Madrid, co noso compañeiro Néstor Rego, que fixemos máis por Galiza nun mes que Feijó en 11 anos, que non seremos capaces de facer coa presidencia da Xunta, imos de facer de Galiza en vexa de Europa, porque temos todo para sair adiante e o que se necesita é confiar no país, nas posibilidades, nas potencialidades que temos. Este é o momento de Galiza. Este é o momento de Galiza e de romper tamén
cos que queren separar Vigo do resto do país. Este é o momento, porque Galiza non se entende sen Vigo, pero Vigo tampouco se entende sen Galiza. E temos que remar todos e todas na mesma dirección, con entusiasmo, con orgullo, porque somos deste país todos e todas e temos que traballar xuntos e xuntas. Podemos recuperar Vigo, podemos facelo cun proxecto como do BNG, que cree no país, que cree en Vigo, que pensa que o naval ten futuro, que hai que apostar pola innovación, que temos que defender a ría, que temos que defender o noso mar, que hai que comunicar Vigo co norte de Portugal, con tren, con porto. Eses son os proxectos que necesita esta cidade e defendelos, porque son proxectos de país. E facémolo cun programa claro e con orgullo das nosas siglas. Porque, xa vístedes, o Partido Popular nesta campaña esconde as siglas, esconde a Cayetana e casi esconde a Casado. Creo que hoxe estuvo por aquí nunha batea. E dicen, que casualidade, sale Marcial Dorado e Casado vai para unha batea. Solo faltaba o yate. Pero o problema non é que esconda as siglas. O problema é que o Partido Popular o que quere esconder é o seu verdadeiro programa. E cando estamos nun momento no que vimos que o máis importante eran os servizos públicos, a pouco que nos fixemos, podemos ver cal é o futuro que quere deseñar o Partido Popular. Vímolo, por exemplo, nas universidades. Presentaron, aproveitándose da COVID, un decreto que quería cargarse as universidades galegas para convertilas nunha especie de cursillo online. Ese é o modelo educativo do Partido Popular. E tamén nos dixeron, dixonos Feijóo, que o futuro era a telesanidade. A telesanidade. Isto, imaginades vos, aquí. Tes un ataque ao corazón e chamas por teléfono. Pulsas un, tes unha hernia, pulsas dous, pero que clase de modelo, eh? Facer xusto o contrario do que se necesita. E o 12 de xullo imos parar ese programa oculto cun modelo como que ten o BNG que aposta polos servizos públicos, pola dignidade dos profesionais que están vivindo unha precariedade insoportable. Porque mirade, a sanidade non se defende construindo edificios. A sanidade deféndese contratando a máis enfermeiros, a máis médicas, a máis personal, porque ese é o que necesitamos, material humano que o temos e do mellor neste país. Pero este 12 de xullo xogámonos, polo tanto, moito. Este 12 de xullo estámonos xogando o futuro. Non nos xogamos só quen goberna nas próximos a partir do día 13. Estámonos xogando o futuro de todas e todos nós. E desde o BNG queremos invitar os galegos e as galegas a non resignarnos á precariedade, ao retroceso e o que significa as políticas da dereita que xa o sabemos. Queremos animar os galegos e as galegas a facer historia, a que nos levantemos o próximo 12 de xullo con orgullo a votar BNG, a que digamos que este é o momento de Galiza, a que digamos sí, imos a facer historia. Cantas veces nos teñen dito que non. E que os galegos e as galegas sempre nos din que non. Cando decimos que queremos que acaben coa estafa das peaxes da P9 ou co Estado BNG ou dinnos que non. Cando decimos que queremos traballar para construir un mundo mellor, tamén hai quen nos di
que non é posible. E nos este 12 de xullo podemos facer realidade un sí, que significa que imos erguernos a facer historia, e facer historia é ter un goberno que mire polos intereses de Galiza. Facer historia é ter un goberno orgulloso da nosa lingua e da nosa cultura. Facer historia é levantarse e defender que os nosos asteleiros teñen que seguir cortando chapa. Facer historia é defender que imos seguir vivindo do noso mar. Facer historia, amigos e amigas, e poñer por primeira vez a unha muller na presidencia da Xunta. E imos facer o posible, non imos aceptar un non, porque o 12 de xullo imos decir sí a Galiza, o BNG, as mulleres, a dignidade e o futuro é noso, e imos a ir a conquistalo. Adiante co BNG. Gracias.